Os operarios da empresa Marconsa iniciaron esta semana as obras de acondicionamento na Rúa Venecia da Pobra. Ademais da renovación do pavimento, que se atopaba moi deteriorado, as obras inclúen unha canalización de auga para a conexión de pluviais, que poñería fin aos constantes anegamentos da rúa en época de chuvias. Inclúe tamén unha canalización ao inicio da rúa, xusto saindo da urbanización Fraire Ibarne, que se conecta, a intención é conectar as pluviais que se recollen en toda esa urbanización coa xunqueira. Temos pendente a autorización do veciño, pero a canalización se quedou feita por debaixo da estrada para non ter que abrir no seu día e forma parte pois dunha serie de actuacións tamén que estamos facendo aquí para intentar paliar na medida posible os efectos que se dan nesta rúa coas choivas e as precipitacións intensas, que, como sabemos, pois entra en carga a rede de saneamento, se levantan as tapas e, bueno, se produce unha situación sanitariamente complicada, que non temos que intentar evitar na medida posible. E iso é a través de conectar directamente as pluviais a evacuacións directas ao río ou ao mar cando sexa posible. Por iso, xa digo, esta canalización que queda feita e outra que fixemos fai pouco que tamén que é na rúa de acceso ao centro de saúde, onde situamos unha válvula de non retorno para que cando sube a marea e coincide con chuvias, precipitacións intensas, non entre de volta a auga que dá lugar a estes problemas. Acometerase tamén o rebaixe das beirarrúas para garantir a accesibilidade en toda a vía. Esta actuación contempla tamén os rebaixes das beirarrúas para facer toda a estrada accesible e tamén o pintado e a adaptación dos rexistros á nova capa de asfalto. As obras suporán un investimento de 60.000 euros con cargo ao remanente de tesourería. Estarán rematadas antes de que conclúa o mes, polo que dende o Concello piden paciencia aos veciños e tamén desculpas polas molestias que están a ocasionar os traballos.